a unha vida distinta, chea de gracia, de liberdade e paz. A unha vida distinta, chea de gracia, de liberdade e paz. Nos tamén imos resucitar polo amor que nos deu ensinar. Nos tamén imos participar no honor que Deus o Pai lle dá. Se o Señor resucitou, o final non é a morte, porque abrolla outra vida, un mundo novo que pregustamos xa. Porque abrolla outra vida, un mundo novo que pregustamos xa. Nos tamén imos resucitar polo amor que nos deu ensinar. Nos tamén imos participar no honor que Deus o Pai lle dá. Se o Señor resucitou, precedeunos no camiño, polo que chegaremos á casa nova que nos foi preparar. Polo que chegaremos á casa nova que nos foi